A adega de Manuel Núñez Señoráns en Leiro acolleu a presentación oficial da edición deste ano da Festa do Viño Tinto do Salnés. Os festexos arrancan o vindeiro xoves 31 de maio con moita troula, moita música e, como non, moito viño. A primeira cata de viños presentáronse uns 140 caldos entre autóctonos e folla redonda. O produto deste ano sei que é de moi boa calidade. Ao longo destes días pois vimos que a calidade dos viños é moi boa e a parte para os catadores se lle pon moi difícil porque cando hai un importante número de viños que manteñen a mesma calidade, a verdade é que tamén os catadores lles hai que estar agradecidos porque están facendo un esforzo importante para seleccionar o mellor viño que a veces non é tan fácil como parece. Os stands do viño abrirán as súas portas no mediodía do 1 de xuño. O día seguinte terá lugar a investidura dos valedores do viño tinto do Salnés. Nesta edición vanse nomear 7. Son José Caldas Frieiro, Manuel Castro Castro, Ramón Cores Vázquez, Alejandro Carballa Riesgo, José Luis Vilanova García, que é empresario de Ribadumia e presidente da Federación de Empresarios da Comarca da Arousa, Ricardo Núñez Serantes, que, pois o nome é Varo Santiaguiño, ben un representante, e Roberto Luciabal, que é un veciño de Ribadumia que colaborou fai moitos anos na Festa do Viño Tinto do Salnés. O rexedor ribadumiense aproveitou para felicitar polo seu traballo os viticultores e adegueiros do Salnés. Porque gracias a eles, pois hoxe, se presentan os distintos viños, os distintos caldos que fon, é o atractivo un dos atractivos máis importantes nesta festa do viño tinto. O escenario escollido hoxe para a presentación da festa non foi casualidade. Esta adega de Manuel Núñez Señoráns levou o primeiro premio da festa na edición do ano pasado. El foi un dos impulsores do evento hai 46 anos. Hoxe lembraba a cantidade de recoñecementos que collitou en todo este tempo. 36 premios entre primeiros, segundo, terceiros, cuarto, quinto e sexto. O sea que son 36 premios que teño sacado. A parte musical da festa correrá a cargo, entre outros, do Combo Dominicano, a Panorama, a Pontevedra ou a París de Noia.